en el centro de Santiago, Inmobiliaria Cresal, donde están los mejores inmuebles. Expertos en intermediación inmobiliaria, tenemos al cliente para su propiedad. Visítenos en el centro de Santiago, calle General Pardiñas 20 bajo, teléfono 981-590-152 o visite nuestra página web www.inmobiliariacresal.com. Hola, señoras y señores. En el programa de hoy, nuestra invitada es Mercedes Rosón Ferreiro, teniente alcalde del Ayuntamiento de Santiago de Compostela. Mercedes, ¿qué tal estás? Bienvenida a Querido Mundo. Mercedes, tú naciste en Lugo y eres una familia numerosa. ¿Cómo recuerdas tu infancia? Bueno, pues una infancia muy feliz, hecha de cousas, de lugares. Eu cando nacín, que son a sexta de oito irmáns, pois xusto nese momento meus pais foronse a vivir a Almería e o meu pai tiña traballo ali e estivo realmente vivindo en Almería ata que morreu no ano 70. E os meus irmáns pequenos naceron ali e eu quedeime ca miña familia paterna en Becerrea, en Lugo. Vivín ali ata os 4 anos aproximadamente, despois xa volvín cos meus irmáns, xa nacera a seguinte, a miña irmá Mar, e despois naceu Luisito, o Luis, o pequeno. Entón, foi unha infancia fermosísima, moi vinculada ali a Becerrea e a toda esa zona da que son originaria, da que somos originarios, e tamén pois de Almería, que é un sitio que forma parte tamén da miña identidade e a que volvo constantemente, non? Entón, pois, eso, somos unha familia grande, onde pois eses veráns na casa da farmacia de Becerrea estaba chea pois dos meus irmáns e dos meus primos e primas e ali pois fun tremendamente feliz. Tú eres unha maravilla, tú eres unha familia numerosa, non? Pois sí, eu creo que aporta moitísimo, aporta unha forma de vida, de compartir, de... Sí. De pelearse tamén, pero sí de compartir moitas cousas, non? E moitas vivencias. Temos a fortuna na nosa casa de que a miña nai, que quedou viúva moi nova, pois fixo que a unión entre todos pois fora a nosa máxima fortaleza, non? E iso é unha herencia inestimable. Eu lo creo. Bueno, has trabajado en la Universidad de Santiago de Compostela como responsable de la fonoteca y como su directora del área cultural del Vicerrectorado de Comunicación, Cultura y Servicios. ¿Qué supuso para ti esta experiencia en la USC? Bueno, é a miña vida laboral. Realmente eu voltarei a universidade porque, sí, a principios dos anos 80 incorporei, montamos a fonoteca universitaria e ali na Praza de Salvador Parga, despois foi para a Costa da Camelia e agora está na Facultade de Ciencias da Comunicación. Uh-huh. Foi un proxecto maravilloso que xurdiu como consecuencia da necesidade de que ese momento, pois, cando se estaba poñendo en marcha a aula aberta da universidade, que era pois a marca que englobaba toda a actividade cultural dese momento, un momento importantísimo da propia historia da cidade, e que gracias ao gran impulso do padre Carlo e de Carlos Villanueva, pois
xerou moitísima vida e cultura nunha cidade que non tiña os recursos que ten agora en materia de cultura e que daquela saían fundamentalmente da universidade, non? Pois todos os ciclos de cinema que organizaba a universidade con o profesor Hueso e con José María Folgar, toda a parte de música liderada polo padre Carlo, grandísimos concertos por aquí, pasaron grandísimos solistas, Josep Colón, que estaba outro día en Música Compostela, e profesor veu daquela a Compostela, volveu despois moitas máis veces, non? O grupo de Cámara da Universidade de Santiago de Compostela, con aquel proxecto fantástico da reconstrucción dos instrumentos do Pórtico da Gloria, sí. Pues a través de aquel programa que puso en marcha tamén a Fundación Barri de la Maza, tan importante para ese traballo que se fixo daquela, non? E acompañado, por suposto, de aqueles concertos que percorreron unha parte moi importante do mundo, non? Levando polo mundo pois ese patrimonio musical que temos en Compostela, vinculado á catedral e vinculado tamén á propia historia dos camiños, non? Foron anos de inicio moi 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 importantes na miña vida, porque alí aprendín moitísimo, alí tiñamos que facer de todo. Eu recordo perfectamente a padre Carlos recollendo as sillas despois de acabar os concertos, e a Carlos Villanueva e a a fonoteca pois daquela xogaba un papel moi importante, porque era un lugar de encontro onde aparte de escoitar música pois a través dos fondos que fomos construindo, sí. Non? Porque daquela non había pois todas as ferramentas que temos agora, que xa pois a través de internet nos permite todo, claro. Pois achegarnos a todo, non? Pero era un complemento á rede, sí, de bibliotecas da universidade, que permitiu xerar moitísimas actividades, conferencias, as xornadas de música contemporánea arrancan daquela época e arrancan tamén da propia fonoteca, non? E despois pois xa pasei a levar unha parte importante das actividades culturais da universidade xa como subdirectora da área de cultura, non? Ata o día de hoxe, que agora pois estou transitoriamente no concello, non? Pero que nunca me esquezo de volver á miña casa, que é a universidade. De feito, onte pois aínda estiven por alí pola vicerritoría pois saudando os meus compañeiros e compañeiras. En el año 2003 te incorporas como concejala ao Goberno Municipal de Santiago de Compostela. Que te llevou ao mundo da política, Mercedes? Bueno, eu procedo dunha familia onde hai políticos, eu creo, para min, importantísimos na historia, sí, contemporánea, sí, sí, tanto de España como de Galicia. Empezo por Antonio Rosón, que era o irmán maior do meu pai, o maior de 13 irmáns, que, bueno, era un home do seu tempo, de todo o seu tempo, dixen nun discurso moi emocionado aí uns anos no Parlamento de Galicia, non? E que significou, pois nesta última etapa da súa vida, xogou un papel moi importante á hora de defender os intereses do noso país, non? Que teñen que ver con ese estatus e ese estatuto que necesitaba e que tiña que estar á altura do que é Galicia, non? E, por suposto, a altura dos outros estatutos das comunidades históricas como eran Cataluña e Euskadi, non? Creo que fixo un esforzo enorme que lle costou moitas penas tamén para defender eses dereitos e que nos colocaron pois onde merecíamos, non? Foi o primeiro presidente da preautonomía e despois o primeiro presidente do Parlamento de Galicia. Eu
A nivel xa personal foi o meu segundo padre, tive varios segundos pais, o meu padriño que era meu tío Eduardo, que tamén era o irmán do meu pai, Antonio, non? Eles exerceron un papel moi importante na miña vida e polo tanto, pois o recordo como teñen un lugar principal na miña vida, non? Antonio, ademais, os anos que le estivo en Santiago, pois en esa época eu estaba, era a miña mocedade e estive moi, moi, sempre estive moi en contacto con él, pero daquela época eu iba a visitar o Parlamento e tiñamos, e despois viviu tamén unha etapa na casa da miña nai con todos nós. Foi un recordo tamén importante. Juan José foi ministro de Interior con Suárez nun momento tremendamente Sí, delicado, sí, sí, onde pois os atentados eran múltiples e hizo e moi dramáticos, onde volaban casas cuartel pois moi frecuentemente. Eu creo que xogou un papel importantísimo a hora de facer política grande, non? E chegar a acordos, pois, para atenuar esa situación tan dramática que durou tanto tempo, non? Pero que xa naqueles momentos se chegaron a acordos que permitiron atenuar esa terrible situación, non? Algún máis, na nosa casa tamén sufrimos un atentado de ETA porque meu tío Luis, que era o terceiro dos irmáns, sufriu un atentado, acribillaron a balazos, aí leu o seu chofer, ele era xeral de división, estivo pois, a punto de morrer con consecuencias importantísimas, que, bueno, pois dentro desa idea do que é a vida e do que é a política tamén soubo perdoar, como soubemos todos, pois de unha forma moi xenerosa, creo, e adecuada tamén ao seu pensamento. Bueno, el actual gobierno E, polo municipal. tanto, todas estas cousas, que aínda que ideolóxicamente eu pois Sí. estou, como todo o mundo sabe, noutro lugar, Sí. pois sempre me interesou moitísima política. A casa miña nai era un lugar de encontro de moita xente nova daquela, dos amigos e amigas dos meus irmáns maiores nun momento trascendental, pois a transición, e sempre me interesou moitísimo a política, sempre lein os xornais todos os días, sempre quixen estar informada. Eu de alguna maneira tamén daquela cando Pepe Bugallo me chama para participar pois nesa aventura, me sentín capacitada para poder aportar algo, puesto que coñezo moi ben a cidade, quero moitísimo e entendía que sí que podía aportar cousas. Llevas tamén tempo colaborando con o Ayuntamiento a través da universidade en actividades culturales. O sea, bueno, e Efectivamente. se me permites, yo non conocía a tus tíos, pero sé tu madre e quero dicir que era unha mujer excepcional. Sí, Yo... moi valiente, que tirou adiante con oito Ya lo fillos creo, ya lo en creo. momentos moi complicados e sempre moi optimista. O que decía antes, pois abrindo a súa casa, este sábado pasado casei a unha parella, bueno, casei a dúas, pero unha delas, pois os pais do noivo eran daqueles xóvenes que amigos dos meus irmáns os maiores que, claro, recordaban a Carmucha como a mellor das anfitrionas, porque aquilo ela disfrutaba moitísimo coa casa chea de xuventude. E ali falábase moitísimo, moitísimo de política e de moitas cousas, non? E sí, era unha muller excepcional. Y muy inteligente. En el actual Gobierno Municipal de Santiago de Compostela, eres titular de las concejalías de Urbanismo, Ciudad Histórica, Vivienda, Cultura y Igualdad. Analicemos el funcionamiento y las atribuciones de esas concejalías, comenzando por la de Igualdad. ¿Qué servicios presta a la comunidad esta concejalía?
Bueno, unha concellería moi, moi importante. Cumpriu o ano pasado 30 anos. Creo que con Vigo fomos as primeiras cidades de Galicia que puxeron en marcha este servicio, un servicio que, bueno, esta concellería e este servicio, o CIN, que é un servicio importantísimo, que dá, aporta as mulleres e a outros colectivos, como é o LGTBI, que precisan de apoio psicolóxico, laboral, xurídico, que permiten pues, aliviar as situacións que vivimos as mulleres con en situación de vulnerabilidade, non? De violencia de xénero. Agora, neste momento, temos a fortuna de ter tamén a un equipo de 4 policías, o Bioxen, que é un servizo que, ademais, fai un seguimento diario da situación na que se atopan todas e cada unha das mulleres que sufren violencia de xénero. Exactamente. ¿No? Aparte disso, pues, temos un espazo de encontro que é a Casa de Xoana Torres, onde se desenvolven moitísimas actividades, tanto promovidas polo propio concello como promovidas por os diferentes colectivos vinculados á igualdade da nosa cidade. Non? Temos tamén programas que traballan porque a educación interésanos moitísimo, ou sea, este cambio de comportamento urxente porque as cifras cada día estamos como indo dando pasos adiante e retrocedendo ao mesmo tempo, dunha forma moi clara e moi dramáticamente rotunda, porque as cifras que dá o Ministerio de Xustiza e de Interior sobre o aumento da violencia de xénero en todas as idades, pero na adolescencia son enormes, non? E temos que traballar na educación dende as idades máis tempras para poder resolver ese problema que a pesar de levar moito tempo traballando, pois non se corrixe, non? Además, ese é o futuro, non? Será o futuro. Efectivamente. Estes servizos son gratuitos, verdad? Sí, son todos servizos gratuitos, e hai unha disposición absoluta, tanto por parte do CIN como da Concellería para, ante calquera cuestión que se plantexe, para organizar actividades, temos unha liña de axudas tamén aos colectivos para que podan desenvolver as súas propias actividades. E a infancia, nos niños tamén, e a los niños, é un servicio. Sí. Hai un traballo combinado con servicios sociais do Concello, onde se resolven e se acometen e se abordan todos os problemas que se xeneran como consecuencia desas situacións tan terribles, non? Que afectan ás crianzas e tamén á xente maior que vive cas mulleres, ou sea, hai que facer un plantexamento global para poder abordar esas situacións, non? Perfecto. Hablemos da Concejalía de Cultura, que é a que gestiona a Agenda Cultural da Cidade. ¿Puede mencionarnos algunos de los programas que desarrolla? Bueno, estamos entrando no último trimestre do ano, estamos no último cuatrimestre, sempre temos uns programas xa consolidados dende aí décadas neste último cuatrimestre do ano, como é Cine Europa, como é Curto Circuito, como é Amal, como é xa o Festival WOS, que tivo lugar aí escasos días. Este mes de setembro temos o Festival Maré. Bueno, que decir da nosa axenda cultural? Pois que temos unha oferta importante que abarca todo o ano, moi, moi diversa, con unha orquestra que xa coñeces, a Real Filarmonía, que ocupa un lugar predominante no que ten que ver coa música. Temos unha banda de música tamén moi importante, cun novo director que moi ambicioso con programas que presentaremos nos próximos días tamén
muy importantes para esta nueva temporada. Tenemos una programación de artes escénicas, yo creo que importantísima, que achega, bueno, a pesar de estes dos últimos, desta legislatura tan complicada, sí. Porque unha legislatura pues, moi condicionada por lo que xa sabemos, ¿no? Por la pandemia, porque tivemos que interrumpir a nosa programación, non anulamos nada, ou retrasamos, ou adiamos, ou reprogramamos, e non suspendimos, tendo en conta, sabíamos que non podíamos facelo, porque afectaba pues, as compañías, aos grupos e todo iso, e porque ademais non queríamos perder esa dinámica, inda que fora con aforos ultra reducidos, non queríamos privar a cidade de esa actividade que, bueno, eu creo que fomos a primeira cidade que presentamos un protocolo que permitira seguir, continuar coa mesma. E, bueno, eu creo que Santiago é a capital cultural de Galicia. É certo que non estamos a nivel de orzamentos por as crises que vivimos e que afectou non únicamente a Compostela, sino a todas as cidades, pois temos menos recursos que tivemos no pasado, pero tratamos de optimizar o que temos para poder ofrecer unha programación, como dixen antes, moi diversa e moi rica, ¿no? en matices. E despois, non o levo eu, pero temos, xa sabedes que temos unha rede de centros socioculturais en todo o territorio municipal, tanto en parroquias como en barrios, que permiten pues, achegar a cultura noutro formato, pero que permite que tamén se disfrute ali de cultura. Nos agora estamos dende Acción Cultural tratando tamén de expandir esos proxectos, de feito a convocatoria que estamos a punto de sacar para profesionais en cultura, un dos do que máis se valora é que se faga fora do entorno central da cidade, non? Porque entendemos que xa hai moitas cousas e necesitamos pues, levar as parroquias e aos barrios estas actividades. Bueno, tamén tenéis a gestión do Auditorio de Galicia, non só de todos os mellores de España. Sí, a nivel acústico, incuestionablemente, eu creo que todo o mundo quere tocar ali. Para a ciudad. Ten unha actividade moi importante, primeiro porque a sede, a residencia da Real Filarmonía e da banda sí. Conviven ali, e pues, todos os días da semana ensaian pues, na sala Ángel Braxe, a Real Filarmonía e na sala Mozart a pequena pues, a banda, non? E despois hai concertos, hai exposicións, hai teatro, hai danza, hai congresos tamén, estamos a tope. Bueno, centrémonos en la Concejalía de la Vivienda. Últimamente, de norma de actualidad, ya que ha habido una reforma del Plan General de Ordenación Municipal que afecta fundamentalmente a los usos de las viviendas. ¿Qué puedes comentarnos al respecto? Bueno, nos estamos en este momento en pleno proceso de modificación do planeamento para non únicamente entramos nos usos residenciais como son estos que mencionas, senón todo tipo de usos, porque había o Plan Xeral de Ordenación Municipal se aprobou definitivamente no ano 2008 e dende entón pues, pasaron moitas cousas. O que pretende este documento, por unha parte, mellorar despois de un traballo bastante intenso con outros departamentos ou con outros servicios de urbanismo, como e licencias, para corrixir cousas que non estaban pues, correctamente plantexadas no plan cando se aprobou no ano 2008 e despois para ordenar e regular pues, novas tipoloxías de vivenda de uso turístico que non existían ni en Santiago ni en ninguna parte daquela, non? Como son as BUT. Non? Agora, contra todo o que podan decir algúns, porque hai moita xente que si entende este
este traballo que estamos facendo, que ademais o empezamos a planificar nada máis chegar ao goberno no ano 19. Eu quero recordar que en decembro do ano 19 xa levamos ao pleno o documento da avaliación ambiental para empezar co procedimento desta modificación do plan xeral, porque daquela xa vimos que eu cheguei en xullo dese ano á Concellería e xa vin que o único que entraba nese momento eran solicitudes para vivendas de uso turístico, non? E de repente pues, empezou a falar co reitor, bueno, cos responsables de estudantes, con asociacións de estudantes, con inmobiliarias, con asociacións, e realmente empezamos a traballar en eso, nunha situación tamén bastante complicada, porque despois veu a pandemia, o confinamento e todas estas cousas, non? Que pues, retrasaron todo o proceso, non? Como decía, non estamos prohibindo unha tipoloxía que ten que existir, existe en todas partes. Teño que decir que as cidades, os países onde naceron, como é Holanda, que sempre é pioneira, e Ámsterdam, en moitas cousas vinculadas ao turismo, xa están reguladísimas e son bastante máis estrictos neste momento que o imos ser nós cando finalmente este regulado este uso, non? Entón, nos non prohibimos, o que sucede é que despois dun estudo moi pormenorizado da situación en todo o conxunto urbano, centrámonos, se regula en todo o territorio municipal, pero se estuda, entendendo que no ámbito rural non existe esa tensión, se estuda en todo o que é a trama urbana compacta, que, dende logo, para nós, o uso residencial sempre no plan anterior, no plan do 2008, no plan especial da cidade histórica, sempre en todo o noso planeamento, o uso residencial é o uso principal, o uso característico, o que configura a cidade como tal, esta e calquera outra. Ten que ser unha cidade habitada, con cidadáns, con residentes estables, que necesitan outro tipo de usos, que alimentan e que fixan e que dan servizo a ese uso principal, que o residencial, e eses outros usos son, pues, fundamentalmente, o uso comercial, usos industriais, usos que xeneran traballo, e todo iso, non? O comercial tamén é un uso prioritario, que ten que ser un uso que dé servizo a esos residentes, non? Estables, e os nosos cidadáns, non? E despois están eses usos que son para os que veñen de fora, que son importantísimos nunha cidade como Santiago de Compostela, Patrimonio da Humanidade, fin dos Camiños de Santiago, e iso xa se configurou no seu momento, non? Se configura en toda a cidade e se configurou a través do Plan Especial da Cidade Histórica que se aprobou definitivamente no ano 97 e que xa te di onde teñen que estar colocados esos usos para dar servizo ás turistas, non? Entón, esta nova modalidade que creceu dunha forma moi rápida e moi desordenada, xa na anterior legislatura o goberno de Compostela Aberta xa intenta e modifica o plan especial para prohibir, porque xa se entendía que xa había demasiada oferta, hotéis grandes, hotéis con encanto, pousadas, albergues, pisos turísticos e apartamentos turísticos, porque aí hai como tres modalidades que contempla a Xunta de Galicia, o turismo de Galicia en torno ao aloxamento turístico non hoteleiro, non propiamente sí, sí. De tal, e todo eso xa estaba como colmatado, non?
Entón, agora, o plantexamento que facemos despois dun análise e un estudo moi pormenorizado de todo ese territorio urbano, pois é de ordenalo onde xenere menos tensións, porque se está escoitando únicamente a unha parte interesada de afectado supostamente por esta regulación, pero non se escoita a que está máis calada, aparentemente porque non se van os medios de comunicación, pero que a nos nos están denunciando situacións que se viven en comunidades de veciños, en rúas, por ese descontrol, ¿no? Que nos neste momento queremos corregir. E por eso, en función de cada parte da cidade, se colocan nas ordenanzas onde xa se permite a vivenda residencial, sí, sí. Pois que se podan utilizar como vivendas de uso turístico, sempre que estén nesas ordenanzas. Non se vai a cubrir o ensanche de vivendas de uso turístico. Nos queremos proteger ao uso comercial porque alimenta a vida da cidade e dos seus cidadáns, e, polo tanto, non queremos facer iso. E se non se pode na planta baixa, na primeira planta. É unha proposta e unha estrategia urbanística contrastada xa con outras cidades onde ademais existen sentenzas que avalan esa proposta, que permite ademais ser ecuánime con todo o territorio e que evita tamén esas tensións cas comunidades de veciños. Eu teño recibido a comunidades de veciños onde nos seus estatutos está prohibido ese uso e que, aínda así, e que nos veñen a pedir que, por favor, entón, bueno, todas estas cousas están moi meditadas, están moi contrastadas, están moi faladas con outras cidades que están na mesma situación que nós. A ver, todo isto responda que Santiago de Compostela é todo iso, non? Que é unha cidade universal, unha cidade final do camiño, que ten un patrimonio inigualable e ten unha escala e un tamaño de cidade moi pequeno que fai que a súa situación sexa máis comprometida que Barcelona, que Donosti, que Buenos Aires, claro. Que Nueva York, porque estamos falando de unha cidade pequena e moi, moi delicada, non? E, polo tanto, non podemos permitirnos que a situación siga como está, non? Decir tamén unha última cuestión que ten que ver con algo que se plantexa en moitas cidades do mundo que sufren esta mesma situación, a outra escala, repito, que calquer propietario ou propietaria da cidade vai poder poñer durante 2 meses o ano, non ten por que ser en xullo e agosto, pode ser en calquer momento, a súa propiedade como vivenda de uso turístico. Nos estamos neste momento elaborando unha ordenanza que vai a decir como se vai a vixiar, como se vai a facer, que pois, nos próximos meses, con motivo do que falta todavía, que é a aprobación provisional e a definitiva, pois acompaña o documento, non? Pero vai permitir que todo o mundo que queira, iso non quere decir que ti poñas a túa casa, claro, que teña que hacerse, senón que quen queira facelo, poda facelo. 60 días sería máis ou menos. Exactamente. Repito o que dixen antes, quen creou esta modalidade que tivo tantísimo éxito porque ti podes contratar, reservar e pagar a túa vivenda uso turístico dende Corea del Sur. Que que realmente un grandísimo éxito, pois Ámsterdam neste momento permite 30 días. Os propietarios dali hai unha aplicación municipal que permite que ti, pois, vas colmatando ti vas ocupando, pois agora se ocupa 3 días, 1, 2, 3, e vai contando, o cando chegan o 30 xa non se pode ocupar máis. Unha pregunta, e a conversión dun bajo en vivienda se pode realizar ou non?
Neste momento No. non son nos nas, como decía, nas ordenanzas onde Sí. si se permite, que hai barrios pois como Evite, como Fontiñas, como hai barrios onde si xa se permite, Se xa. permite. ¿Y qué puedes decirnos de la Concejalía de Ciudad Histórica? Que también me imagino que todo esto le afecta mucho, ¿no? Sí, bueno, moitísimo. Que es además moitísimo. Uno de los principales Es activos cierto turísticos de la ciudad. que tamén hai que ser, afecta moitísimo as zonas que están máis en contacto coa catedral, no, no, no Que perímetro da catedral. lleva una Sí, despoblación, ¿no? esa despoboación é moi clara no que é a Amendoa, de a medida que te vas acercando a que te achegas á catedral máis clara, e vímolo moi claramente durante o confinamento, eu que Sí. estiven, como tiña que ir todos os días ao concello porque tiñamos unha xuntanza de seguridade, bueno, que era que xestionaba pois esa a situación que vivimos durante aqueles 3 meses, era terrible pois pasear por la cidade histórica, porque había rúas onde as luces estaban apagadas. Vacías, sí, vacías. Entón, eso que eu non tampouco relaciono únicamente con Casbut en absoluto. Tamén contribúen e de forma moi clara a isto. Ese problema que ten que ver con a turistificación, non? Que sufrimos todas as cidades históricas, que compartimos as mesmas problemáticas, pues se acentuou con a aparición das BUT. Aquí, como dixen antes tamén, xa existían legais apartamentos turísticos, o que decía o plan especial e as sentencias que nos dan agora a razón en todos os conflitos que estamos tendo con esta cuestión, é que o plan especial xa o regulaba, tiña que estar nun edificio enteiro. O sea, para evitar precisamente que se fora colonizando pues, pisos nos diferentes edificios Claro, da cidade histórica, non? Claro. Ca modificación que fixo Compostela Aberta, como dixen antes, xa se está prohibido, entendemos que xa hai suficiente. E, bueno, a min o problema da despoboación do que é a Amendoa preocúpame. Non tanto as zonas máis perimetrais, porque eu estive esta fin de semana en Espírito Santo, na Rúa de Abaixo, esa é unha zona como é San Pedro, como é a miña zona, que é a zona do Carmen de Abaixo, onde a cidade está habitada, esa parte o que son os rueiros que saen da Amendoa e que forman parte, conforman a cidade histórica e o plan especial, eso sí que esos ámbitos sí que están ocupados e viven. Outro día estaba cheo de nenos e Espírito Santo, o sea que é certo que é unha zona que limita pues, con toda a zona de Utrella, a Pastoriza, que está moi perto xa Vite, pero ton a súa propia identidade, e ali a xente que había era fundamentalmente de por ali, ¿no? Da zona de San Roque, da zona sí. Avenida de Salamanca, sí. Coimbra, bueno, que a zona periférica da cidade histórica, e eu creo que isto pasa porque a xente se anime a poñer no mercado as súas propiedades. Hai vivendas baleiras, hai vivendas en ruínas. Nos nesta legislatura puxemos en marcha de novo o rexistro de solares, que está xurdindo, xa está, os froitos están xurdindo agora, porque os expedientes que estamos poñendo en marcha xa están reactivando a propiedade para restaurarlos ou para Claro, vendelos para que outros claro, claro. os restauren. Claro. Hai unha ruiña que
Allí en la zona de Sampaio, que leva ademais cosido con as vigas de ferro dende aí moitos anos, que se vai a restaurar despois de un proceso terrible porque son procesos moi longos, non? Bueno, teñen que ver con disciplina urbanística. Aquí a propiedade en Galicia en xeral e en Santiago en particular, pois de moitísimos descendentes, poñelos de acordo, pois resulta difícil, pero casualmente o rexistro de solares está servindo para que se poñan de acordo, non? Entón hai moito que facernos neste momento, pois grazas a pandemia conseguimos dotar de fibra óptica Ah, eso es a toda a fantástico. cidade Eso es histórica. Eu fantástico. creo que a xente está moi contenta porque para nós, antes das pedras, están as persoas e daquela, pois, tivemos que xa ao inicio da legislatura xa estábamos traballando con diferentes operadoras en proxectos pilotos e en colaboración coa Xunta de Galicia para poder empezar a buscar pues, solucións a esa necesidade e a esa demanda tan urxente que había. Cando chegou a pandemia xa non había que esperar casi a nada, É non? unha urgencia, claro. Porque a xente tiña que Claro. traballar, tiña que estudar Claro. e non podíamos permitirnos, co cual buscamos unha solución que fixo posible, pues, respetando, por suposto, as pedras e o noso patrimonio que da humanidade, pois respetando todo iso, pois poderá dar ese servizo, pero faltan outros servizos nos que estamos traballando. Temos esa gran ferramenta que o Consorcio da Cidade, bueno, que ca crise do 2008 pois reduxo moitísimo os seus orzamentos e que non permite levar o ritmo que levamos durante eses anos exitosos, non esa década tan importante na rehabilitación. Sigue aí, pero cun ritmo diferente. Temos outras axudas que proveñen do Estado e da Xunta de Galicia que tamén se están utilizando e aspiramos no futuro a que o consorcio siga e volva a ser o que foi, non? E que tantas Ojalá. cousas nos proporcionou e que nos sigue a proporcionar, non? Pero Bueno, hay que que decir que la rehabilitación de casos históricos es referente mundial, ¿no? Ha sido sí, sí, premiado sí, sí, muchísimas sí, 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 ocasiones por Europa, sí, por la sí, ONU, por sí. Prevención del Patrimonio de la Humanidad en varias ocasiones. En fin, es un orgullo Sí, para todos, ¿no? sempre foi un exemplo de Sí. Santiago co plan especial, que aínda que sempre é denostado que sería de nós e que sería da cidade se non houbera ese plan especial que agora revisaremos, non? Pero que e actualizaremos, pero que fixo que todos os esforzos anteriores que se fixeron, pois incluso no propio franquismo por Santiago, por proteger esa trama medieval, Sí, ese sí. caserío tan extraordinario, porque Santiago de Compostela é patrimonio da humanidade a cidade enteira, non únicamente a catedral nin os grandes monumentos, é toda a súa trama, as rúas, o seu pavimento, esas prazas tan Increíble, ¿eh? excepcionais. Increíble. Bueno, temos unha responsabilidade realmente Ya lo moi creo, importante. ya lo creo. Bueno, y por último, la Concejalía de Urbanismo, ¿no? En la que se busca la calidad urbanística, supongo, y la sostenibilidad para hacer la ciudad más habitable, ¿no? Sí, eu creo que ti coñeces moi ben. A ver, os concellos, pois probablemente a competencia primeira é o urbanismo. Quero dicir que é unha responsabilidade que temos todas as cidades, non únicamente Santiago, non? Eu creo que a folla de ruta no urbanismo e na planificación urbana e urbanística da cidade Sí. foi, dende logo, para o Partido Socialista, encabezado no seu momento por lo prezadísimo Gerardo Estévez, foi realmente o motor do desenvolvemento da nosa cidade, do desenvolvemento, do crecemento, do pasado, do presente e do futuro, non? Porque como
Estaba no centro de todo, a protección da cidade histórica, pero ese crecemento eu creo que foi exemplar a todos os efectos, a nivel de planeamento, con eses círculos verdes que se foron de protección da cidade histórica que se foron creando e que agora nos converten pois, nunha das cidades con os espacios verdes máis singulares e máis fermosos. Sí. Máis con moitísimos espacios verdes. Sí, pero eso non, claro, non é unha casualidade, porque sí. O único parque verde que tiñamos daquela era o noso parque histórico que era Alameda e algunha peza pequeniña, pero todo o demais é novo. O sea, sí, increíble. Toda esa planificación dese anillo verde, ese anel verde que se foi configurando pues, a través das fincas, dos conventos, de Belvis, de Bonaval, das monxas de como se chama, do colexio de ali da Virxe da Cerca, bueno, de la enseñanza, bueno, un traballo fino de expropiación, de convenios, de permutas, que permitiron galeras, o Restoial, as brañas de Sar, que están sin colmatar, pero teñen un plan especial importante que se aprobou na legislatura do 7 ao 11. Todo eso realmente estaba dentro daquel proxecto e daquel plan xeral de Xerardo que se reconfirmou no ano 2008 co plan xeral de Xosé Bugallo e que permitiu ademais crecer de unha forma moi ordenada e moi en colaboración daquela ca Xunta de Galicia porque xuntos pois fomos quen de desenvolver todos eses solos da zona de Ponte Pedriña, da zona do Castiñeiriño, da zona de San Lázaro, bueno, da zona de Conxo tamén, bueno, vivenda de protección importante. É certo que no ano 2012, por unha decisión do equipo daquel momento, que era do Partido Popular, pues, desaparece a empresa municipal de vivenda solo, que era unha ferramenta que nos permitiu sí. xerar moitísimo solo, tanto para vivenda como para as industrias, ¿no? Que tanto necesitábamos. ¿No? Entón, eu creo, é certo que non estamos no mellor dos momentos, porque as estruturas en todos os concellos e nas administracións públicas en xeral, ¿no? se reduciron moito como consecuencia de que non se ca crise pues, non se amortizaban as prazas da xente que se iba xubilando e iso fixo que, bueno, con respecto a ano 11 que deixei o concello daquela, pues, temos como un 30% menos de persoal e iso pues, afecta moito. E todas esas responsabilidades que temos e esas competencias en materia de licencias, por exemplo, pues, viron afectadas, pero eu creo que estamos xusto nun momento onde bueno, estamos reestructurando todo e creo que o que falla de legislatura se vai a acelerar moito todos os procesos de licencias e demais. Bueno, e ahora ya para finalizar, Mercedes, que es para ti la felicidade? Bueno, a felicidade para min é estar a gusto conmigo mesma e con todo a miña contorna, non? Disfrutar de cada momento, dos momentos malos tamén. Eu aprendi moito dos momentos complicados, tanto a nivel personal como a nivel profesional e político. Creo que todos aprendemos moitísimo deses momentos porque te axudan a crecer. Eu sempre entendín todo, tantas cousas boas como as malas, como potenciadores da miña vida. E non son unha persoa que bastante optimista, algo que herdei da miña nai.
e que me fai pois disfrutar de todo. Bueno, Mercedes, muchísimas gracias por compartir tu tiempo y experiencia con nosotros. Ha sido un placer hablar contigo. Bueno, María, para mí tamén. A verdade é que moitísimas gracias por traerme a teu programa e pues, facerme partícipe destes momentos que espero que tamén nos acompañe moito o público dende as súas casas.